Que tal? Benvidas e benvidos a unha nova edición de 0 a 100, xa saben, adoitamos dicir na Consellería de Educación e na Voz de Galicia que espertamos con este programa vocacións en centros de secundaria. Hoxe estamos precisamente nun destes centros de secundaria, o IES Xelmírez 1 en Santiago de Compostela, e imos a chegarnos a Física de Partículas da man dun exalumno deste centro que hoxe, dende o Instituto Galego de Altas Enerxías, o ICFAE, direiro ben da USC, que está aquí moi próximo, lidera como investigador diferentes proxectos, entre outros, algúns deles, no Gran Colisionador de Hadróns do CERN en Suiza, que é un centro mundial líder no que a física se refire. Damos a benvida xa para que nos lo explique a Xavier Cid. Benvido, Xavier. Un aplauso para él, por favor. Que tal, Xavier? Moitas gracias. Un placer. Toma asento, por favor. Bueno, moitísimas gracias por estar hoxe aquí. Neste formato sempre comezamos un pouquiño da mesma maneira, e xa na introdución dicía que hoxe volves un pouco a orixe a nivel educativo, porque antes de ser investigador e licenciado en física e de ir ao CERN en Suiza, pasaches algunhas horas entre estas 4 paredes. Algunhas horas. Bueno, temos aquí alumnos hoxe de secundaria e de bacharelato que, pois, fai uns aniños estaban como a ti. Contanos un pouquiño se xa daquelas xa despertaba en ti un pouco o mundo da física e da investigación. Sí, a ver, evidentemente non creades que por... A ver, hai xente que ten vocación do que quere estudar, do que quere ser de maior, digamos, desde o principio, e está moi ben, pero non somos a maioría. No meu caso, eu cando estaba aquí, gustábame a física, gustábame as matemáticas, gustábame diversas cousas, pero non tiña nin moito menos clarísimo que quería estudar física. De feito, solicitei entrar en diferentes carreiras e ao final decidíme por física, un pouco pues, tendo todo en conta, porque me gustaba e porque era aquí, en Santiago. E despois, conforme fun estudando, foi me gustando máis e funme apaixonando respecto á física, pero tampouco vos sintades culpables por non ter claro, por ter dúbidas respecto ao que querades estudar, porque é totalmente normal que vos gusten diferentes cousas e que non o teñades claro. Ademais, creo que o sistema que temos ahora mesmo nas universidades en Europa con Bolonia é un sistema que está pensado para que poidades dar bandazos de forma natural, non? Para que poidades estudar algo e se non vos gusta cambiar, ou estudar unha cousa e logo dedicarse no futuro a algo totalmente distinto. Entón tampouco hai que obsesionarse respecto das decisións, porque as decisións nunca son definitivas, sobre todo con 17 anos ou 16 anos que tedes agora, onde tedes moito tempo aínda para cambiar e para explorar diferentes cousas. Entón, a carreira que un escolle non determina a túa vida de forma absoluta, ni muitísimo menos. É un bon punto de inicio este de Xavier para descargar un pouquiño de presión a alumnos de secundaria que teñen este ano a selectividade, que se ven un pouco, pois xa dende moi novos, no? Obrigados a escoller, e ti na túa escolla, finalmente, licenciaste en física, especialistaste na de partículas. Eu dicíalle antes, fora de micro, a todos estes rapaces que eu non hai un tema tan lonxano o meu campo como pode ser isto, porque eu son moi de letras, no? Claro, eu entendo que vivimos rodeados de materia, no? Que non podemos cortala con un coitelo, pero que a temos ao noso redor. Sei que a unidade mínima é o átomo, que ten protóns, que ten neutróns, que a rodean os electróns, pero entendo que ti, máis alá disto, no? Escolliches licenciarte na física de partículas e estudiala dun xeito moito máis amplo, no? Sí, nos estudamos realmente o que se chama física subatómica, é dicir, como ben dís, a estrutura do átomo en principio está bastante ben establecida. Sabemos que o átomo ten un núcleo que está composto por protóns e neutróns. Sabemos que ese núcleo é infinitamente pequeno, pois falamos máis ou menos a nivel de escala que se o átomo é o Nou Camp, o campo do Barça, o núcleo é o balón de fútbol, non? É realmente moi pequeno respecto do que é o tamaño do átomo. E ese átomo está composto por protóns e neutróns, pero xa desde digamos, mediados ou mesmo antes do século XX, sabemos que os protóns e os neutróns tampouco son puntuais, senón que teñen unha estrutura interna. E entón a pregunta é, pois, hasta onde temos que chegar? Os protóns e neutróns están compostos do que se chaman quarks, e os quarks teñen unhas relacións entre sí, tamén teñen unhas relacións, por exemplo, específicas os electróns. Sabemos que hai partículas que son máis complexas que esas,
E entón a pregunta é cal é realmente a estrutura íntima da materia e como se relacionan as diferentes pezas entre sí. Ese é un pouco o que queremos estudar. E entre as ferramentas que hai para estudar isto está o gran colisionador de hadróns do CERN en Suiza, o cal ti coñeces máis ou menos ben porque fai case 2 décadas, non, comezaches a investigar e a traballar ali. Sí, eu fixen o meu doutoramento, eu estudei aquí, como comentabas antes, e logo fixen o meu doutoramento aquí, ainda que xa durante o doutoramento paseime, o doutoramento fixeno durou uns 4 ou 5 anos, e deses a mitad do tempo xa estiven ali en Xinebra, e despois tamén, unha vez me doutorei, consegui un contrato de investigación no propio CERN, onde estiven 3 anos tamén como investigador. E despois desde esas teño visitado o CERN con moitísima frecuencia, típicamente 1 ou 2 veces ao ano, polo menos, imos ali. Efectivamente, sí, o CERN é un laboratorio moi grande, onde hai diferentes cousas. A máis importante xe por hoxe, sen dúbida, é o Gran Colisor de Hadróns, que é un túnel de 27 km a 100 metros baixo terra, onde aceleramos protóns prácticamente a velocidade da luz e os facemos colidir entre sí, e depois estudamos o resultado desas colisións con experimentos que son como grandísimas cámaras de fotos que toman ou rexistran o resultado desas colisións para que despois nos as analicemos. A cuestión, a maxia do asunto é que cando ti tes 2 bolas de billar e as fas chocar unha contra a outra, o resultado, en principio, sempre o mesmo, podes predicir que vai pasar. No caso da física subatómica, a física subatómica responde á mecánica cuántica, que en sí mesma é unha especialidade, unha parte da física super importante, e a mecánica cuántica non é determinista, é probabilística. Eso significa que, facendo o mismo 2 veces, o resultado pode cambiar. Entón, non sabemos a probabilidade de que un fenómeno suceda, pero non sabemos que vai suceder de cada vez. E sabemos que pode haber procesos moi raros, moi infrecuentes, pero que se dan, poderían nos dar unha visión ou unha información totalmente novidosa sobre a composición da materia, sobre o que comentábamos antes, sobre o que estamos feitos. Entón, o que facemos é ter millóns de colisións, temos de feito millóns de colisións cada segundo, tomamos esas fotos que despois almacenamos e logo, posteriormente, miramos o que pasou para descubrir fenómenos novos. Preguntas moi parvas vou facer, vale? Porque, como dicía, non controlo moito deste asunto. Pero digamos que a colisión máis coñecida do mundo que vos recreades ou que se recrea no CERN foi o Big Bang, non? Sí, é unha maneira de velo, de dicilo. Claro, por que non vivimos en constantes colisións como esa? A ver, cando falamos de que reproducimos as condicións do Big Bang, referímonos a que no Big Bang, digamos, tíamos unhas escalas enerxéticas altísimas ou grandísimas e que esas escalas enerxéticas nos procesos que vemos no noso día a día normalmente non acontecen. Entón, a maneira de intentar reproducilas é nos acelerando protóns a enerxías moi altas e tendo unha morea de colisións nun punto controlado que podemos registrar para ver que está acontecendo. Un matiz que se pode dar é que, de feito, e que sempre dicimos, é que, de feito, estamos agora mesmo sendo sometidos a pequenos LHCs, e explico o motivo. Do universo están nos chegando constantemente partículas aquí, poucas, pero están nos chegando. Esas partículas son moi enerxéticas. Agora mesmo, aquí, ainda que non as vexamos nin as notemos, se puxéramos un detector de partículas aquí, nos no IFAI temos un portátil que ás veces levamos aos sitios, veríades que hai colisións que están sucedendo aquí. Son colisións individuais. Que pasa? Que esas colisións, a maioría delas, son de enerxías moi baixas e son poucas. Pero se puxéramos aquí un detector e esperásemos millóns de anos, acabaríamos tendo colisións de enerxías moi altas e en gran cantidade. Que pasa? Que como non temos tempo, nin paciencia, o que facemos é estar constantemente colidindo partículas a enerxías moi altas e tomando o resultado para poder ter unha acumulación de datos moi rápida. Pero digamos que desde ese punto de vista o LHC non fai máis que reproducir fenómenos naturais que xa acontecen na natureza, simplemente que os facemos nun lugar controlado e de forma moito máis frecuente. E que conclusións estades sacando, digamos, desas colisións e dese estudio subatómico desa colisión do átomo? Que conclusións estades... A ver, normalmente no método científico un confronta teorías á realidade experimental. Normalmente hai unha serie de feitos experimentais e logo hai teorías que os intentan explicar.
Pois, temos ahora mismo unha teoría que se chama o modelo estándar en física de partículas, que é a teoría mellor establecida para explicar o mundo subatómico. Ese modelo estándar, o que a nivel dos colisionadores funciona bastante ben, pero que a nivel de outros fenómenos a nivel cosmolóxico ou do universo non funciona tan ben. Entón, que todo o mundo cree que debe haber outra teoría máis ampla que o modelo estándar que explique todo a vez. E o que estamos tentando entón é poñer a proba e atopar fenómenos a nivel do noso acelerador que o modelo estándar non consiga explicar. De momento iso non conseguimos facer. O que sí que conseguimos facer, hai xa máis de 10 anos, é atopar o famoso bosón de Higgs. O bosón de Higgs cando comezou o LHC, era a peza que faltaba para completar o modelo estándar. Era a única partícula que o modelo estándar predecía que non se tiña atopado. E en sí mismo, ter atopado o bosón de Higgs foi unha confirmación do modelo estándar. Non ter atopado tamén teria sido algo bo, no sentido de que teríamos dito que o modelo estándar estaba mal, pero como si que atopamos, confirmamos esa parte do modelo estándar polo menos. Estiveches no CERN cando descubriron o bosón de Higgs? Pois mira, no ano 2012, que foi cando se descubriu, estaba rematando o meu doutoramento. Entón, cando un di un descubrimento, claro, un ten a imaxe de que foi un momento concreto que se atopou isto, pero isto non é un proceso así, isto é o bosón de Higgs cando se descubre é porque tes un fenómeno acumulado de moitísima estadística. Entón non foi un momento concreto onde se descubriu o bosón de Higgs. Houve un momento concreto onde se presentou diante do mundo ese descubrimento. Pero ese descubrimento viña xa dun proceso previo. Entón, durante esa época eu estive no CERN, o día da presentación concreta non estaba na sala onde se presentou, no? Pero porque esencialmente era prácticamente imposible, porque como xa todo o mundo sabía o que se ia presentar, porque internamente xa se sabía, pois a xente foise con sacos de dormir ese mismo día de madrugada para coller sitio para poder estar ali, no? Entón, digamos que eu diría que, en resumo, probablemente o descubrimento máis importante que estén feito é o do bosón de Higgs, que confirma esa parte do modelo estándar, pero ahora mismo seguimos poñendo a proba o modelo estándar buscando fenómenos distintos e raros que non estean preditos nese modelo estándar. Fixo ben en preguntar como te chamabas? Dani xa fixo unha pregunta e convidamos de 0 a 100 a que o resto de alumnos e alumnas que hoxe nos acompañan aquí no IES El Mirezún de Santiago que levanten a man e que lle vayan facendo as preguntas que queiran a Xavier. Por concretar un pouquiño os experimentos nos que máis estiveches presente no CERN, un deles é o Codex B, no? Falamos do gran colisionador de hadróns do CERN, que non serviría para detectar unhas partículas en concreto, que chamades partículas de longa vida. Non? Por que son relevantes esas partículas que se alonxan dese modelo estándar que falabas antes, que viu a confirmar o bosón de Higgs? Claro, comentaba antes, as partículas que se producen no LHC, como dixen, temos 40 millóns de colisións cada segundo, temos unha morea de partículas que se están a producir constantemente, e a maior parte delas son coñecidas, son partículas estándar, que están ben, pero que xa coñecemos, non nos aportan nada novo. Entón, cando ti queres atopar algo moi raro frente a unha cousa que se produce con moita máis frecuencia, canto máis distinta é esa cousa rara, mellor é. Hai uns anos, comentando con uns outros estudantes, falaba a nivel dunha analoxía, imaginade que queredes atopar un tipo de paxaro moi distinto. Entón, vos poñedes unha cámara no bosque e estades constantemente gravando os paxaros que pasan. Claro, se o vosso paxaro é un paxaro que ten dúas patas, un pico vermello, é un paxaro marrón e dun tamaño normal, é moi complicado distinguilo do resto de paxaros que habitualmente viven ali. Agora, se buscas un tipo de paxaro que en lugar de ser así, se é un paxaro cunhas cores moi chamativas ou dun tamaño moi distinto, ou cunhas características morfolóxicas que o fan moi distinto, eso facilita moitísimo a búsqueda. Vale, pois desde hai un tempo hai moitas teorías que predín que temos unhas partículas que son moi distintas no seu comportamento. Esa distinción neste caso refírese ao feito de que se desprazan moitísimo antes de desaparecer. E iso fainas moi distintas ao resto das partículas e o nome partículas de longa vida ven dai. Entón, como nos parece que esas partículas son moi interesantes, hai dúas categorías, digamos. Hai os experimentos que xa existen,
que se están especializando dentro do que xa teñen a nivel da configuración do detector en buscar esas partículas, pero tamén se están propoñendo construir experimentos novos, máis ou menos cerca, pero un poquinho máis lonxe, coa idea de detectar este tipo de partículas. Entón, o que comentabas, Codex B é un exemplo de experimento deste tipo, que en principio estaría especializado neste tipo de partículas que se integran ou que desaparecen ao cabo de bastante tempo, e que ahora mesmo con os experimentos que xa hai non chegan para atopar este tipo de partículas, digamos, de todo nun espectro o máis amplo posible. O sea, entendo que a carón ou a unha distancia do Gran Colisionador de Hadróns hai como unha especie como de cámaras nas que estudiades esas desviacións. Claro, o tema é que, como dixen antes, o Gran Colisionador está a 100 metros baixo terra e ti tes en 4 puntos especificamente, tes como unhas cavernas grandísimas onde tes os teus detectores que son cámaras de fotos. Esos detectores están focalizados xusto na zona onde se produciu a colisión. A idea é, en lugar de focalizarnos, en lugar de tomar a foto xusto nesa zona onde está a colisión, imos tomar a foto a unha certa distancia para asegurarnos que, digamos, nos limpamos da maior parte dese fondo, desas partículas máis frecuentes, e poder distinguir moi ben esa especie de paxaro exótico do que estamos máis afeitos a ver. Seguindo un pouco coa entrevista, presentemos un pouco a túa labor nun centro moi cercano aquí, porque sabemos que eres investigador, que estiveches no CERN, pero aquí temos un centro dende máis ou menos comezos do século, creo que se inaugurou no 1999, que é o Instituto Galego de Física de Altas Enerxías da USC, o IGFAE. Preséntanos un pouco este centro e un pouquiño eses galegos e galegas que, como a ti, estáis traballando na física de partículas. Sí, a ver, o IGFAE é un exemplo, eu creo que, e non é único, pero é un exemplo de que desde aquí podemos facer ciencia de excelencia e estar ao mesmo nivel que están noutros centros europeos de primeiro nivel. O IGFAE, como diste, naceu xa hai máis de 25 anos, e nace como unha especie de agrupación de persoas dentro da Universidade de Santiago que traballaban no ámbito da física de partículas, pero que pouco a pouco foi se convertendo noutra cousa. Digamos que nos estamos nas grandes colaboracións, no meu caso, estou no LHC, pero tamén hai experimentos de outro tipo en física de partículas, como, por exemplo, en experimentos de astrofísica ou en experimentos de física nuclear, ou tamén xente que son físicos teóricos, que en sí mismo desenvolven teorías. Entón, digamos que esa sinerxia ou esa agrupación permitiu-nos ser máis que a suma dos individuos, e tamén gracias ao financiamento tanto a nivel europeo como a nivel español como a nivel galego, permitiu-nos dar un paso máis alá. Entón, ahora mesmo temos un centro onde hai profesores de universidade, pero tamén hai moitísimos investigadores estranxeiros. É un centro onde, cando vas camiñando, oes inglés, principalmente, porque é un centro onde temos xente de moitísimos países que vieron aquí non a ver a catedral, sino a investigar. E entón, desde ese punto de vista, como é o noso día a día? Pois o noso día a día implica moitísimas reunións. As nosas colaboracións, a colaboración na que estou traballando actualmente, CMS ten máis de 5.000 membros, pero outras colaboracións teñen miles de membros ou centos de membros, e só podemos funcionar falando entre nós. Iso implica ter reunións presenciais, reunións presenciais ou reunións online, moitas veces. Despois tamén, a veces tendo que cacharrear un pouco, tendo que atornillar cousas, e tamén estando diante dos nosos ordenadores. Xusto estabas falando agora de reunións presenciais e do importante que é, por exemplo, a comunicación entre persoas para este tipo de experimentos. Que papel crees que va a ter a IA nun futuro en este tipo de experimentos e de proxectos? Sí, a ver, a IA non podemos falar en futuro, senón hai que falar en presente, non? Nos xa levamos tempo empregando ferramentas o que se chama aprendizaxe automática, ou sea, por exemplo, as redes neuronais, para que nos axuden, para que nos asistan no noso traballo, simplemente porque son capaces de... hai certos algoritmos desde hai moito tempo, xa desde a época cando eu estaba comezando, que nos axudan, por exemplo, a ser capaces de... son moito máis listas que a nós a nivel de distinguir unha cousa rara ou unha cousa que non está aí. Poño un exemplo. Volvendo aos paxaros de antes, non? Ti, ao mellor,
individualmente, se estás mirando as fotos dos diferentes paxaros, custache moito, o teu ollo custalle distinguir aqueles elementos que fan moi distinto, que te axudan a distinguir o paxaro este exótico dos paxaros habituais. Pero se lle das un ordenador, o ordenador é capaz de ver cousas que o teu ollo non é capaz de ver e que o teu cerebro non é capaz de ver. Entón, este tipo de ferramentas xa leva moito tempo axudándonos a iso, a ser capaces de distinguir unha cousa rara dunha cousa que non está... Que se non xa do estándar, o mellor. Sí, que se non está do estándar. Despois tamén, outra cousa tamén que a veces nos axuda a estas ferramentas automáticas é a reconstruir. Nos temos as nosas fotos, e as nosas fotos, claro, vos vedes unha foto no teléfono móvil e esa foto o vosso ollo enseguida identifica o que é. Pero realmente o que está pasando por detrás, cando facedes a foto, que tedes un software correndo no teléfono que identifica, bueno, primeiro digitaliza a imaxe, convierte a luz que lle chega en ceros e uns, en bits, e logo é capaz de identificar tamén as cores e con eso monta unha imaxe que che ensina a ti. Nos necesitamos facer tamén algo dese tipo. E nesa reconstrucción das imaxes tamén a IA nos ten axudado moito. Dito isto era hasta agora temos unha nova revolución, que é a parte dos modelos de linguaxe, os LLMs, como eso, ChatGPT ou Gemini, os que estades afeitos a utilizar xa no vosso día a día. E isto tamén é unha revolución que está aí. Cada vez, digamos que toda esta parte manual que nos facíamos de analizar os datos e de ter que interpretar o que está sucedendo, cada vez imos tirar máis e máis e máis e xa hai moitísimos, ahora se mirades as publicacións, cada vez todos os días salen publicacións onde se propoñen ferramentas que te axudan a axilizar moitísimos deses pasos que nos levan moito máis tempo. Tamén, por exemplo, está a parte da escritura. Escribir un artigo científico ahora é moitísimo máis doado por varios motivos. Por un lado, porque temos que escribir todos en inglés, entón axudache moitísimo na parte de revisar o inglés, pero tamén na parte en sí mismo de hoxe por hoxe moitas veces teño unha serie de ideas que lle paso indexadas e ele é capaz de automáticamente convertermas nun texto coherente que se lee moito mellor, non? Moi boa pregunta, como te chamabas? Ana. Moi boa pregunta de Ana. O sea que, máis quizáis que IA é un pouco interpretación de Big Data, moi Big Data, ¿no? Porque entendo que destas colisións e destos estudios que facedes saen unha gran cantidad de datos bestiais e entón como que aí vos axuda un pouco a extraer as conclusións máis rápidas. Sí, o sea, había ese número por aí. No LHC procesamos máis datos que a Facebook. Simplemente porque, se vos pensades nesas cámaras de fotos, vos pensade que vos facedes unha foto co vosso móvil e calquera móvil moderno que teñades ten unha calidad de imaxe moi alta e as imaxes non sei canto pesan, pero pesan da orde de megabytes seguramente. De feito, cando mandades un WhatsApp, por exemplo, automáticamente, a menos que vos lo digades, o algoritmo automáticamente baixa de calidade para que ocupen menos e non vos consuma tantos datos, non? Pois vos imaginadevos que temos unha cámara de fotos inmensa e cada foto pesa da orde de megabytes. E agora facedes 40 millóns de fotos cada segundo, claro, vos no vosso teléfono móvil esgotaríades a memoria do teléfono enseguida, o espacio de almacenamento. Nos pasamos o mismo, entón, por un lado necesitamos filtrar, necesitamos decidir que fotos queremos guardar. Aí é outro aspecto no que a IA nos axuda. E ademais diso, despois necesitamos procesar eses datos de forma fácil, e son teras e teras de datos. De feito, temos un sistema que se chama de computación distribuído, co cal eses datos están espallados polo mundo, e nós, se queremos acceder a eses datos, facémolo a través dun ordenador e nos, digamos, decimos, quero facer esta e esta cousa sobre eses datos, e entón o ordenador decide coller o meu script ou o meu código, manda a un ordenador que está, a mellor, en Estados Unidos, ou a mellor en Ámsterdam, ou a mellor onde sexa, ou en Xapón, fai os datos e devólveme a parte que me interesa solo deses datos. Entón temos, digamos, todo un proceso, o sea, a parte de que se chama computing dunha colaboración, é unha parte fundamental, que non só involucra a inteligencia artificial ou a aprendizaxe automática, sino tamén involucra en sí mismo outros aspectos como computación distribuída, o uso por exemplo, agora está moi de moda usar o que se chaman GPUs en lugar de CPUs, que nos axuda moito a paralelizar. Bueno, a parte da computación en sí misma é un aspecto importantísimo que non ten
non é directamente física, pero que é enxeñería e que é super importante nos nosos experimentos. Gustaríame tamén, Xavier, o físico de partículas que nos acompaña hoxe en De 0 a 100 aquí no Xelmire Zoom de Santiago de Compostela, que me falaras un pouco nesta inevitable relación dun centro de excelencia como presentaches, como é o ICFAE e o CERN, que digamos que a nivel mundial a nivel do estudio da física de partículas tamén referente, que nesa relación hai unha, digamos, boa nova ou que se ven de confirmar que vai a estar presente este centro galego, participado tanto pola Xunta como pola USC, nun experimento que antes mencionabas non moi detalladamente, que é o CMS. Explícanos un pouco en que vai consistir e por que falamos dunha boa nova, porque entendo que son anos de traballos que tedes por diante varios investigadores. A ver, comentábamos antes que temos o Gran Colisor de Hadróns, o LHC, temos as partículas que van rodeándose a nel e van colidindo en diferentes puntos. En realidad hai 4 puntos onde coliden. Digamos que neses 27 km temos 4 cavernas moi grandes, onde temos 4 grandes cámaras de fotos, entre comillas, tomando fotos. Hasta agora, o ICFAE e a USC participaban nun destes experimentos, que se chama LHCb. El LHCb é un experimento cun propósito máis concreto e é un experimento ligeramente non, un pouco máis pequeno, é un tercio máis ou menos en tamaño respecto do CMS, non en tamaño físico, senón en tamaño da colaboración. Son como uns entre 1000 e 2000 científicos. Eu fixen, desde logo, a miña trayectoria anterior era neste experimento e, bueno, xa hai tempo que me apetecía probar ou algo distinto ou algo un poquinho máis grande. Entón, hai outros dos experimentos grandes que se chaman Atlas e CMS. Falaba antes do bosón de Higgs. O bosón de Higgs foi descuberto neses dous experimentos, Atlas e CMS. Son experimentos dun propósito máis xeral. Son experimentos máis grandes, onde están máis institutos participando e que son capaces de facer cousas máis distintas. Entón, como digo, xa levaba tempo pensando que quería dar un paso máis na miña carreira, cambiar, e entón solicitamos desde o ICFAE acceder a este experimento CMS, que é un deses dous grandes que comentaba antes. E despois dun proceso que durou máis dun ano, onde tivemos que ir ali a Xinebra a presentar a nosa entrada, e tamén viñeron aquí a Santiago de Compostela os líderes desa colaboración. Bueno, despois dun proceso, como digo, involucrou bastante intercambio, bastante, digamos, explicar o que queríamos facer e como queríamos facer e quen éramos nós. Creo que quedaron moi satisfeitos, tanto en concreto do que o ICFAE, do que nos podemos propor, e tamén, neste caso, de min como persoa que vai ser a encargada de coordinar esa participación. E finalmente, hai unhas semanas aceptousenos definitivamente e agora podemos dicir xa de forma oficial que o ICFAE está en CMS, ademais de estar en LHCb, onde sigue, por suposto. Pois parabéns pola iniciativa. Parabéns ao ICFAE tamén por esta excelencia que se vai a manter na colaboración co CERN. Xa nos estamos encamiñando un pouco cara ao final desta entrevista que estamos mantendo con Xavier Cid. Se algún alumno ou alumna quere plantexar preguntas, pode facelo. Pero, bueno, antes de rematar, gustaríame tamén facer mención xa non a aspectos da física, sino da túa propia biografía na que destacas como investigador poder ter tido acceso a becas, entre outras, a Ramón y Cajal, que digamos que é a máis coñecida a nivel do Estado, e por se aquí temos a futuros investigadores que tamén van ter que lidiar un pouco con becas e demais, explícanos esa relación, ¿no? de ter que conseguir algo, de ter que explicarlle a administración e en xeral a sociedade que dunha investigación sae o futuro máis próximo que podemos ter, ¿no? Entendo que no teu caso foi exitoso porque as conseguiches, pero entendo que é un camiño a veces frustrante tamén, ¿no? Sí, a ver, a resposta... Ahora vou falar moito, xa vos aviso. A ver, por un lado, si comentar respecto á miña propia biografía, eu estudei no López Ferreiro, que supoño igual algún de vos tamén, bueno, un dos centros habituais que ven aquí ao Xelmire Zoom, e despois estudei aquí, e despois estudei na USC, desde fixen toda a miña trayectoria, o 100% en centros públicos, e eu non son unha anécdota. A maior parte da xente que me rodea no ICFAE e en xeral noutros sitios, hai xente que estivo na privada, pero diría que maiormente somos da pública. É dicir, estar na pública non é para nada unha cuestión que nos limite para a nosa carreira investigadora, para a nosa carreira
profesional futura. Vale, temos un ensino público primario e secundario excelente e tedes que estar orgullosos diso. Isto tamén nos leva á parte da universidade, onde ora dou clase na universidade e tamén a universidade que temos aquí é unha universidade boa, cos seus problemas, pero con unha universidade que funciona e onde a xente que estuda aquí está en igualdade de condicións con xente que estudia nos mellores centros de Europa. Eu rematei a miña carreira e fui contratado polo CERN, teño unha persona a que lle dirixín a tese de doutoramento que foi contratado polo MIT en Estados Unidos, por exemplo, e tamén fixo toda a súa carreira na pública. Falábamos tamén do sistema de axudas públicas á investigación. Efectivamente, a nosa investigación é unha investigación fundamental, é dicir, nós directamente non producimos nada, o que queremos entender. Dito isto, un pequeno paréntese, a nosa investigación sí que ten resultados indirectos. Por exemplo, está se construir aquí en Santiago de Compostela tamén un centro de protonterapia para tratar o cancro. A protonterapia é unha terapia médica que nace da física de partículas, porque implica aceleradores de partículas. É dicir, e como vedes, ten a palabra protón polo medio. Aceleramos protóns para tratar enfermidades, para tratar cancros, por exemplo, tumores, para atacar tumores. Entón, da investigación que se fai en física de partículas, ou no CERN especificamente neste caso, nacen moitísimas aplicacións indirectas que son útiles. Outro exemplo paradigmático é a web. A World Wide Web, www, nace no CERN como unha ferramenta para mellorar a comunicación entre os científicos, e da cal, décadas despois, se converteu no que se converteu. O CERN é un organismo público tamén, financiado polos estados, e todo o que se produce no CERN repercute nos estados. O CERN non patenta nada. Vos imaginadevos que a web o tivese patentado unha empresa privada e cada vez que alguén escribe no navegador www.noseque, esa empresa cobrase un céntimo, non? Esa empresa sería ahora millonaria, pero como a web foi descoberta nun organismo público, eso non pertence a ninguén, pertence a todos. Neste caso, os Estados membros, que son Estados membros europeos en xeral. Como digo tamén, como o CERN e como que nos facemos é unha investigación que non produce resultado práctico, ainda que sí que produce, pero non directamente, a noso financiamento non provén de empresas no mundo privado, provén dos estados, ou neste caso da Xunta de Galicia ou do Estado español que nos financia a nosa investigación. Entón, que teñamos un apoio forte para nós é importante e é o que nos permite sobrevivir. No meu caso, efectivamente, eu fui ademais de, digamos que a miña trayectoria foi toda un pouco así, porque eu fui Research Fellow no CERN, que fui pagado polo propio CERN, que está financiado por estados, e logo vim aquí e tiven unha axuda que se chama a Juan de la Cierva e logo outra axuda que se chama Ramón y Cajal, que foi a que me permitiu chegar onde estou agora. Sin esas, seguramente non teria estado aquí. Entón, é efectivamente fundamental ter un programa de axudas público que nos permita aos investigadores, por un lado, facer a nosa investigación, formarnos, pero logo tamén ter a opción de regresar e de seguir mantendo e digamos que o que fixemos previamente, o investimento que se fixo en nós, porque ao final isto foi un investimento que digamos a sociedade fixo en min, permitíndome estudar en primaria, en secundaria, na universidade e finalmente no doutoramento, que repercuta positivamente a nivel de que agora estou aquí e todo o que eu fago contribúe, digamos, devolvolle un pouco esa parte de retorno, un pouco esa parte que me permitiu chegar onde estou, non? Non estamos en época electoral, pero mellor campaña para a física de partículas creo que non hai como a que fixo Xavier, e é ben certo, poñías o exemplo, non, do centro de protonterapia, que ao final, que todo iso, e eu creo que todos os investigadores perseguides, é ese beneficio social de cara a futuro, e maior exemplo que ese lugar do cal se van a salvar moitas vidas próximamente, e que parte un pouco de ramas investigadoras como a túa, é unha moi boa noticia. Despois deste alegato, non sei se aquí o mellor hai algún rapaz ou rapaza que quere seguir os pasos e ser físico ou física de partículas, pero se tedes algunha pregunta ou algunha curiosidade, porque entendo que tamén desperta moita curiosidade estar no CERN en Suiza cara a Xavier, que irades facerlle, levantade a man sin problemas e plantexade as preguntas que queirades. Sí, toma o micrófono para que te escoitemos ben. Gracias.
Como é convivir con tantas culturas diferentes e idiomas como pode haber no CERN? A ver, é unha experiencia moi enriquecedora e unha das cousas que a mí máis me gusta da investigación, e que o CERN, efectivamente, dentro de ser un lugar de investigación, ten esa ventaxa de que é un lugar moi multinacional onde podes ter este tipo de cousas. Hai moitas anécdotas que se podrían contar. Por exemplo, como falaba antes das reunións que temos por videoconferencia, as reunións temos que facelas típicamente ás 2 da tarde. Por qué? Porque temos xente que está en China ou en Xapón e xente que está na costa oeste de Estados Unidos, na zona de California, por exemplo, e é a única hora onde máis ou menos todo o mundo se pode conectar. As 2 para nós é un horario moi razonable, os que están na costa oeste de Estados Unidos é o momento que se están a levantar e os que están en China e Xapón é o momento que se están a deitar. E entón temos que buscar este tipo de acordos ás veces para conseguir que a xente se conecte ás reunións. Tamén, por exemplo, cando estás no restaurante do CERN, é moi gracioso que hai, a pesar de que todos, en principio, nos levamos ben e que nos comunicamos sin problema en inglés e tal, hai un punto de cuestións culturais que están moi enraizados e que se notan. Se un vai comer o restaurante do CERN, habitualmente abre desde as 12 da mañá ou 11:30 hasta as 2 da tarde. Entón, se un vai ás 11:30, oe alemán, inglés. Se un empeza a ir máis tarde, empeza a oír francés, e se un vai a unha, empeza a oír italiano e español. Hai unha relación clarísimamente, cuestións culturais que queramos que non, están aí enraizadas, non? E entón, desde o punto de vista, estar aí, ter a opción de falar... Eu, por exemplo, unha cousa que a veces teño pensado e que me enorgullezco é que creo que coñezo xente de todos os países de Europa, prácticamente. Teño falado con xente de todos os países de Europa. E son cousas, claro, que ao final, na tua experiencia de vida, pues, son moi enriquecedoras e que non teñen nada que ver coa física, pero que desde un punto de vista persoal son moi positivas, non? Sí. Pasamos de aí o micro, compañeiro. Sí. No, si hay americanos en el CERN. Americanos refieres de Estados Unidos Sí, ou de toda no, América en xeral? estadounidenses. Sí, a ver, en principio o CERN como tal, os estados membros do CERN son europeos, pero como o CERN ahora mismo é o laboratorio en física de partículas máis importante do mundo, temos xente de outros países que, digamos, de forma externa contribúen económicamente e a cambio participan nos experimentos. O meu experimento en concreto, o CMS, ten maioritariamente, ou, bueno, non sei se polo menos da orde do 50% probablemente, institucións de Estados Unidos. Tamén hai, por exemplo, moitísima xente de China, polo mesmo motivo, porque os chinos son conscientes de que se queren estar un pouco no top da investigación, teñen que estar no CERN e participando no CERN. Entón, sí, hai xente, tanto universidades que están en Estados Unidos e traballan con datos do CERN, como que traballamos en Santiago de Compostela, como xente de Estados Unidos que está vivindo en Xinebra, porque son conscientes que necesitan estar ali para estar un pouco... Pensaba que eran solo europeos. No, xa che digo, o sea, unha cousa son, o sea, en sí mismo o CERN, o que nunca vai haber, por exemplo, un director xeral do CERN que sexa de Estados Unidos, porque os directores... Inicialmente creo que houve algún, cando estaba formando, porque Europa estaba fatal despois da guerra, pero hoxe por hoxe, o que, digamos, as decisións do CERN como laboratorio tomas Europa, os Estados membros europeos. Pero os experimentos sí que son participados por xente de todo o mundo. Sí, pasamos outra vez ao micrófono, por favor. Para escoitarte ben. Que pois recientemente hai como unha especie de auxe en ideas, sobre todo como anticientíficas, como por exemplo o movemento antivacunas, ou terraplanista, etc. Como científico, ti crees que tenemos como ti crees que isto é algo peligroso? En caso de que o sexa, como te parece que deberíamos de combatirlo? No, o sea, perigoso é, desde logo, perigoso é porque temos visto consecuencias como que hai certas enfermidades que estaban erradicadas, que están volvendo. E como debemos evitalo? Pois, desde logo, temos que, non sei, é un problema moi complexo que nos levaría, e do cal non son experto, partimos de aí, entón o que vou dicir son opinións, pero que, desde logo, habría que contrastar e habría que ver. Creo que, por exemplo, teño a impresión de que as redes sociais son un elemento nocivo desde ese punto de vista, porque hai xente que propaga ideas nas redes sociais sin ningún tipo de control e que debemos intentar de alguma maneira controlar, non sei como se pode facer, pero claramente hai unha correlación clarísima entre o auxe destas ideas e o auxe das redes sociais. Creo que tamén debemos mellorar a cultura científica, sempre hai esa... é unha cousa que
algo se ten mellorado, pero que sí que a xente que estudamos ciencias, digamos, temos moitas máis materias de letras que ao revés, non? E iso tampouco probablemente non axude. Creo que hai cuestións pois, que de tipo cousas pois, como inmunoloxía ou cousas como que si un ten unha enfermedade vírica non debe tomar un antibiótico, que debería, todo mundo que remate a educación obligatoria debería saber e debería estar eso moi ben grabado, igual que sabemos quen foi Rosalía de Castro ou quen foi... Esas cousas hai que sabelas, pero tamén hai que saber as outras, porque senón parte dos problemas poden vir de aí. Son dous aspectos, por exemplo, onde me parece que se pode mellorar, non? Pero seguramente haxa moitos máis. E os terraplanistas podemos dicirlle que vayan ao Cabo Fisterra, que miren o horizonte e aí xa se dan conta, ¿no?, de que hai unha certa curvatura. Tamén. O mellor é fácil ser terraplanista se non saes da casa, pero bueno, máis investigación, máis traballo de campo e así chegamos a importantes conclusións. Alguna pregunta máis que queirades trasladarlle? A ver, hai alguén dubidoso aquí? A ver, pásalle o micrófono a ver se sabe dúdas, ¿no? Pois temos que ir poñendo punto de final. Xavier, moitísimas gracias por achegarnos a túa labor investigadora, por achegarnos a física de partículas tamén, ao CERN e, sobre todo, a un centro que temos aquí ao lado do Xelmírez Zun, en Santiago de Compostela, que é o ICFAE, e que, o mellor, nun futuro, quen sabe se algún destes rapaces ou rapazas pois acaba sendo alumno teu. Esperemos que sí, sería un placer, e grazas a vos polo convite, foi moi agradable, e a máis gustame moito volver aquí onde estudei, claro. Pois hoxe volveu ao seu centro educativo Xavier e a todos os que vedes o de 0 a 100, recordade que vamos a seguir espertando vocacións con máis profesionais, con máis científicos e con máis tecnólogos neste programa que facemos na Voz de Galicia en colaboración coa Consellería de Educación. Moitísimas gracias, Xavier, moitísimas gracias a todos os alumnos que nos acompañaron hoxe. Gracias. Grazas.